Pam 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 pam. Bos días, mañáns, tardes, noites, picemas de terceiro grado. Eu son usuario 034 ou Xela para os simples mortais. Hoxe, 30 de febreiro, ou XXX palito palito para os romanos, 30 do Deus para os franceses ou 30 do Chu para os ingleses, estamos aquí, todos reunides na radio do IESON para presenciar un mitóxico, apoteósico, maravilloso, increíble, maxestuoso telexornal. Vamos a Viaco. E agora as epicéntricas e egocéntricas de Uxía e Sabera van nos preparar unha maravillosa reportaxe sobre os bioplásticos. Param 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 pam. Bo día! Estamos aquí no canal de radio IESON e hoxe temos un telexornal moi interesante. Hoxe imos falar dos bioplásticos. E que é iso dos bioplásticos? É cousa moi moderna para min. Explícame aí, ó! Pois verá, humilde paisana. Os bioplásticos son un tipo de plástico feito con produtos vegetais e biodegradables, en vez de usar petróleo, que é moito peor para o planeta. E iso como? Pos o caldo do cocido a secar? Non, mulleriña, non. Pódelo facer de moitas formas. Unha que funciona moi ben é con maicena e glicerina. Como fixeron os guapos, bellos, intelixentes, aplicados, cracks, máquinas, estimados mastodontes, bestias e fantásticos raparigues do Club de Ciencias do IESON. E como fixeron iso? Nos meus tempos, cando todo isto ainda era monte, e por esta estrada só collía un carro de vacas, iso era bruxería, Quentan glicerina e añádenlle maicena hasta que vai espesando, e como resultado obtés unha sustancia semellante ao plástico tradicional. Despois, esténdese sobre papel de forno ou calquera superficie antiadherente, creando así unha película parecida ao plástico. A ver, son rapaces, e pouco máis poden facer. O seu plástico está feito dunha forma moi rudimentaria, polo que non é perfecto, pero imaginaste o que pode chegar a facer unha grande empresa cun proxecto así? Ai, non me imagino, non. Moito mal a xuventude de hoxe en día. Moito tintós. A quen che vai usar iso, miña rula? De feito, hai varias empresas que xa utilizan, como Naubumate, Natural Growth, Biome e un quintal máis. Mem! O que hai que facer é impulsar a grandes empresas que usan plástico diariamente para que se utilicen, tales como Amazon, Coca-Cola, Nestlé ou Prada. A ver, lamecrecas, a min fálame Cristian. English no. E bueno, xa sabedes, apostade polos bioplásticos, que así compensase a contaminación que produce o fume do coche de Isidoro. Vémonos despois da publicidade. Non che queren nin a túa familia? Non che dan de comer? Cafeterías Manolo. Comida feita con todo o amor que che faltou na casa. Maravillosos prezos e sabores. E tortilla ca receita da túa boa. A que non che quería. Manolo, prepárame un polo. Dende que ese individuo probou a tortilla de Manolo, súa vida cambiou para sempre. Mellorou. Quedou trallado. E agora que acabamos con esta reportaxe, pasamos a unha entrevista ca Boreal e ca profesora Aurora. Param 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 pam. Aurora, vamos a facer unha pequena entrevista sobre os microplásticos para que nos contes un pouco que fixo o Club de Ciencia. Bo día, Manela. A ver, Que son os microplásticos? os microplásticos son plásticos de tamaño moi pequeno, de menores, o seu diámetro é menor que 5 milímetros. E poden proceder de distintas fontes, por descomposición de plásticos máis grandes, por procedentes de cosméticos, das microsferas, tamén de mismo os plásticos que envían para fabricar plástico, que son como lentelliñas pequenas. Que fai ou fixo o Club de Ciencia para reducir os plásticos? A ver, por un lado, valoramos donde podíamos evitar plásticos de uso diario, porque os podíamos sustituir, e por outro lado tamén fixemos cosmética natural, vale, como pasta de dentes, sabóns ecolóxicos e demais. Cal é o problema dos microplásticos? O problema fundamental é que chegan aos mares e aos océanos e os animais mariños pois os comen.
chegan a toda a cadena alimentaria, producindo danos. Que fixo o Club de Ciencia para solucionar na medida do posible esta problemática? Primeiro analizamos, baixamos á praia para recoller plásticos grandes, en este caso, non pequenos, e atopamos sobre todo moitas botellas, o que conocemos como corespán, ou corcho blanco, non? Que sabemos que despois se descompón. Analizamos ese tipo de plásticos, de onde procede, valoramos cales poderíamos evitar na medida posible, tamén elaboramos bioplásticos e que máis fixemos? Charlas onde nos informaron sobre os distintos problemas dos plásticos e dos océanos, nada máis, foi o que traballamos. Pois isto era todo, gracias. De nada. Pam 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 pam. Bueno, isto foi todo. Buenas noites! ¡Ahí va, que se muere!